Buenos días a todos y a todas. Decía aquel que o Partido Popular odia, non lle gusta que se nombre, que olía a azufre. Aquí non cheira a azufre. Aquí cheira el electoralismo do máis rancio e do máis deplorable. Cheira polo anuncio do señor Feijó, que utiliza os medios públicos para entrar en campaña dentro de 2 minutos, conexión en directo ca Radio Televisión Galega para falar dun suposto contrato, cando, por exemplo, había que falar da neve, non hubo conexión en directo. Pero choa a electoralismo rancio a proposta do señor Balseiro, que non ten nada, non hai nada detrás desta proposta máis que a necesidade de purgar as súas penas e de que o señor Balseiro poida ir polos portos de país en campaña electoral das europeas dicindo que fai algo polo sector, plantexando que é necesario cambiar un principio que leva máis de 20 anos en vigor sin que o Partido Popular fixera nada por cambiar. Porque parece que o Partido Popular non estuviera nas institucións hasta agora, que non gobernase neste país durante 20 anos, que non estuviera no grupo que ten casi o maior número de representantes na Unión Europea. Como se entende esta situación? Se entende simplemente por electoralismo barato. O señor Balseiro ten que justificar a súa incapacidade para defender o noso sector. Pero que ademais engana a xente. Engana de unha forma rancia, absolutamente inaceptable. Porque plantexe aquí que hai que derogar un principio con que non estamos de acordo na súa derogación. Pero que resulta que o secretario xeral do Estado acaba de plantexar públicamente que non cree nesa derogación e que ademais é imposible e, por tanto, hai que dedicarse a facer outras cousas. O dixo en ronda de prensa. Por certo, vostedes se lamenta moito de que as negociacións as fixera un extremeño, pero resulta que desde que entrou o señor Rajoy no goberno central é a primeira vez que este alto cargo de pesca non é ocupado por un galego, sino por un andaluz. Estes os que vostedes tanto odian. Por tanto, vostedes, detrás disto non hai nada, absolutamente nada. É tanto así que nunha proposta profundamente electoralista en campaña das europeas, cando un revisa o programa do Partido Popular para as europeas, non sei para qué, porque os programas do Partido Popular son para incumplirlos ou para facer precisamente o contrario, o programa do Partido Popular son o que deciden as grandes multinacionales e os grandes bancos, cando un revisa ese programa, nese programa, cando se fala de pesca, en ningún caso se fala da necesidade de eliminar este principio. Por tanto, vosotros son uns farsantes, uns mentireiros, A vostedes non lle crece a nariz por o tema da idade, como as orellas. Lle crece a nariz porque fai política de engano, de mentira, de enganar a ciudadanía, de decir aquí cousas que despois nos programas non fan e cando chegan a Europa non defenden. Pero cuidado, non vende vostede aquí a plantexarse como defensor do sector. O sector está sendo atacado polas súas políticas. Un 4,53% de descenso das ventas no ano pasado neste sector en Galicia. Atacada polas novas taxas dos peirados. Atacado pola reducción de escotas, atacado pola reducción de acordos pescoiros entre terceiros países e nos axente na súa casa. E fronte a eso, vostedes ven aquí, a que? A enganar a que? Todo o mundo sabe que é vostede no sector e que tipo de sector defende. A que? Que dende Europa queren demacrar e destruir. Despois falaremos dos desguaces. Por que a flota galega que máis desguaces fai no conxunto da Unión Europea? Por que a nosa xente do mar non pode sobrevivir no mar e está sendo expulsada por condicións laborais inaceptables? Simplemente porque vostedes non creen no noso mar. Vostedes creen no outro modelo de explotación que nós non podemos compartir. E si é certo que hai que derogar o principio de estabilidade relativa, que é un principio político non científico, polo cual aqueles países que non teñen capacidade de negociación como é Galicia quedaron na cola de Europa no reparto das taxas. Ese principio, cando se derogue, hai que plantexar unha alternativa. E cale a alternativa do Partido Popular? As contas individuais transferibles. Ese modelo que levou, por exemplo, no Suabro a ruína. Vos queres que trasladar a nosa política pesqueira as contas individuais transferibles de pesca? O que significa que quen teña cartos comprará cuota e que non teña cartos non os comprará? Sabe o que significa eso? Acumulación capitalista de posibilidades de pesca nas grandes multinacionais. Porque esa é a alternativa que hai detrás do Partido Popular. Ese é o que defenden vostedes en Europa. E ese é o que levaron vostedes á comisión e defenderon a comisión. Nos, por eso, non estamos de acordo. Nos creemos nun novo modelo de xestión pesqueira. Regionalización do control e coparticipación do sector. Porque non é de recibo que 4 filifantes en Europa decidan como se pesca nas rías galegas. Serán os nosos pescadores os máis interesados en manter a súa capacidade de pesca e, sobre todo, a súa capacidade de sobrevivir, quenes teñan que decidir en como e cando se pesca en Galicia. Por eso nosotros falamos da desa regionalización, pero tamén da necesidade de separar.
no se puede plantear la misma gestión para el sector artesanal y o industrial. Nos tenemos un sector diferenciado y que, por lo tanto, hay que priorizar a nuestro sector artesanal, que es aquel que socialmente sostenible, pero sobre todo también ecológicamente sostenible. Pero los datos son los que estamos en la prensa. Reducción de capturas y de ventas a nuestras lonxas, ¿no? O que ustedes ven aquí a vender. Sea esta vez desde este Parlamento como campaña electoral, señor Rosé. Moitas gracias, presidenta. Moi bo día a todas e a todos. Bueno, hoxe novamente volvemos a debater sobre un tema crucial, sin lugar a dúbidas, para o sector pesqueiro galego, o denominado principio de estabilidade relativa, que, como xa se dixo aquí, pois non é máis que un criterio político, nada ten que ver con razóns científicas, e é un criterio polo que se establecen as posibilidades de pesca para cada ano. O que si nos chama poderosamente a atención é a forma de tratar este debate por parte do Partido Popular, e nomeadamente polo seu voceiro de pesca, o señor Balseiro. Eu creo que podemos calificar esta iniciativa como unha iniciativa de campaña. Vostedes utilizan a Cámara de Representación do Pobo Galego únicamente con fins partidistas. E digo isto porque hai menos de 15 días que se debatiron nesta Cámara iniciativas moi semellantes e que no fondo recollían prácticamente as mesmas cuestións que vostedes reflexan na súa iniciativa. Bueno, parece que daquela, pois estas cuestións non deberían tener tanta importancia como a que hoxe plantexa e por eso foron votadas negativamente por vostede e polo Grupo Popular. O único que pretende vostede hoxe, señor Balseiro, é salvar a cara, xa se dixo aquí, salvar a cara diante da incompetencia e da inoperancia que veñe demostrando día tras día.